Por favor, prende luz. Por favor, que facemos aquí? Como é que non sabes o que facer? Imos xogar. Ademais, este sitio es tan chulo. Axúdame a poñer la mesa. ¡Qué guay! ¡Nos vamos a divertir mucho! ¡Ayúdame! ¿Pero a qué vamos a xogar? ¡Va a ser un xogo alucinante! Pero si no hai nada en la mesa, como vamos a xogar? Calma, o teño controlado. Controlado, si no hay nada en la mesa.
xogar a nada. Se cada vez non se deron conta de que estamos aquí. Vamos a saludarlos outra vez. Hola, Hola. queremos xogar. Hola. Os non nos fan caso. Non queren xogar con nós, tontos. Non te preocupes, tengo unha solución. Da igual, nunca quererán xogar con nós. Sígueme. No me marcarás nunca. Sí. Oh, no, me has marcado. Qué mala suerte. Toma. Ya están esos. A ver si se van, que nos dejen en paz. No sirven para nada, solo para molestar. Me caen fatal. Siempre están diciéndonos cosas y nosotros nos distraen cuando jugamos. No sirven para nada. Sigamos jugando. A ver, cal é ese plan que tes para xogar con eles? Xa verás, van a aprender a lección. ¡Ana, podemos xogar! Non nos fan caso. Imos darlle outra última oportunidade. Podemos xogar con nós! No. Ves? Xa verás. Que vos pone? Que non, ni de xogar! Jo, é un mal educado! Espera. No. Oh, é horrible! Sinto-me ofendido. Tranquilo. Sí, ya, os vamos a dejar jugar. Dais ganas de vomitar. Sois feos, no tenéis una casa, pues iros, que este parque no hay sitio para vosotros. Somos 4. Iros ya, que sois unos tontos de remate. Parece que nos vamos a tener que ir. ¿Cal é o teu plan? Pues agora verás. Pero ainda non vos fostes. Non nos imos ir. Ides a aprender unha boa lección. Va, sigamos xogando, non sirven para nada. A ver, qual era o teu plan? Non imos xogar. Que tengo no seu merecido. Está rompido un
vamos xogar todos. Oh, a ellos están xogando todos xuntos, dan pena. Vai.